Hola, moi boas. Unha preguntiña, que nós andamos recopilando destas cousas de antes, músicas de algún tempo, preguntando, dixéronos que aquí había un home que chamaban Martiño que foi gaiteiro en algún tempo, pode ser? Pode ser, esta é a casa de Martiño, sí, señor. É meu padriño. Ostras, mira. Estamos na horta tomando fresco, se queredes acompaño-vos. Falades con él. Sí, gracias. Vamos, pois vide comigo. Padriño, mira, traecho aquí estes rapaces que querían falar contigo. Hola. Hola, vos. Buenas. Aquí estamos. Encantado. Bueno, soy Miguel. Gracias. Un placer. Eu son Vázquez Rúa Martiño. Encantado de conocelos. Eu son Leticia. Hola, vos. Tanto gusto. Martiño, dixéronos que usted era un dos mellores gaiteiros daqui da contorna. Bueno, xa non será tanto. Ai, bueno. O sea, usted tocou a gaita. Pois sí, Sí. bastantes anos. Como aprendeu a tocar? Pois aprendín por miña conta. Sendo un chaval, aprendín, non teixe de dar de conta que son o centeno, cando está o centeno sombrado, esas palletas de centeno, collía con a navalliña, facía os buratiños, e funlle dando, hasta que empecé a tocar unha pieza que lle chamaban Tú serás el bien de mi vida. Ah, ostras. Aí foi a primeira pieza que eu empecé a tocar, aí. E como sonaba a palla esa de centeo? Non sonaba como unha gaita, pero bastante ben, sí. A primeira gaita que tuvo fora do meu irmano. El como a consejera, porque imagino que fai anos as gaitas. Mira, aquí había en Melide un tal Pepe do Carpinteiro, lle chamaban, que se construía gaitas bastante ben feitas. En cambio, non sabía tocar. Porque agora vamos ás escolas a aprender a gaita, pero antes como se facía? Como suelen decir, durella. De música nada, o sea, había varios gaiteiros así nas aldeas, pero moi normaliños. Tocaban a maneira deles, como podían. Facían máis do que podían. Porque aquí que gaiteiros había? Entón que sabía, donde eu toquei despois, era un grupo que lle chamaban os Arxovides, que chegábamos a ser 3 gaitas, non había tamboril, tambor e bombo, unha caixa. Claro, pero nesa época era normal que houbera grupos así? Non era moi normal, había poucos. O normal era, a mellor en calquera aldea, había un gaiteiro, un tambor, que non había tal tamboril, un tambor e un bombo. Logo, naquele entonces, donde iban os Arxovides, pois era a festa máis importante. Home. Onde foi que choraba a xente cando tu estas vos tocando? En Lugo, non foron onde foron? En varios. En varios sitios. Eso fora, Choraban, pero porque facían mal ou porque... Por ben. Ostras. Eso fora o que a miña señora fora en Lugo, no primeiro certamen que houbera en Lugo polo San Freilán. Recórdome perfectamente o 12 de agosto do 55. Choveu. Xa choveu. Martiño, se non é moita indiscreción, cantos anos ten usted? Moi pouquiños. 59, lendo ao revés. Ao revés, 95. O sea, usted é do ano 20? 29. O sea, usted recorda os anos despois da guerra? Sí. Naqueles anos a xente tiña gana de festa. Como eran as festas daquela? Había moitas festas, para ver a ser uns anos críticos, había moitas festas, sí. moitas. Incluso por carnavales, durante carnavales habían moitos sitios, unhas foliadas deso que falamos antes de un gaiteiro, un tamboril e un bombo. Sí, había foliadas desas. Había foliadas desas. A xente gostaba de divertirse. Sí, pero había muchísimo, moito máis que agora. Agora deso non hai nada. Os gaiteiros, cando iban tocar, cobraban? Sí, van cobrando, sí. E canto cobraban? Acordalle así unha cifra? Non me acordo fío. Sei, o que podo explicar é, nese tempo, por exemplo, un carpinteiro, un albañil ou un canteiro que fora, ganaba neses tempos, pero iso recordo meu perfectamente, 5 pesetas día. E se ibas tocar, ao mellor ese día traíaste 50 ou 75 pesetas ou máis. Caramba. Logo. Daquela xa era, E non? por iso compensaba e ibas de boa gana.
Dixéronos que se chamaba Martiño dos Garceiras. Dos Garceiras, por qué? A casa de meus bisabuelos era a casa de Martiño. Martiño quedoulle o meu abuelo, Martiño quedoulle os meus pais e Martiño quedounos a nós. Os dos Garceiras, e eses gaiteiros de Garceiras, foron daqui, unha casiña que hai aquí que se chama Garceiras. Aquí a uns metros, aquí na carretera de Toques. É un lugar que se chama... Sí, é un lugar que está aquí ao lado, Garceiras, entón eran os Garceiras. É que había un grupo de gaiteiros, decía? Sí, eran os Garceiras, eran os famosos Garceiras. Estábamos 5 gaitas, tamboril e bombo. 5 gaitas? Sí. Ao principio en festas así, en festas nas aldeas, nestas festucas normales, non puñamos o traxe de galegos. Íbamos así. Logo despois, se ibas tocar a outro sitio, a unha ciudad, tiñamos o traxe de gaiteiros. A mí non me gustaba, a verdade é que non me gustaba, pero bueno. Era un requisito, non? Que había que facer. A prueba é que nunca puiden poñer a monteira, eso. Non? Non. Jamais. E a Gabriel non lle gustaba, Bueno, porque iban todos co co este sin el. Pero demais levaban a monteira. Sí, E sí. usted non? Non. Dejo tal. Bueno, moi ben, pasía ben.